Sí, pasamos á nosa sesión informativa, presidente respetado, o informe de carácter favorable do Partido Popular e dos negativos de Cambiamos, PSOE e Bloque. Intervencións? Por parte deste grupo vamos a votar en contra. Simplemente queremos facer mención ás máis de 30 reclamacións que se presentaron, sobre todo polos traballadores deste concello, que coinciden en calificar esta RPT como un despropósito. En primeiro lugar, nesta RPT non se justifican os cambios que se propoñen, por lo menos na súa memoria así figura, nin os postos de nova creación que se plantexan, ou non se xustifica porque se crean estes novos postos, nin os incrementos salariales que alí se propoñen. Debería existir, que non existen, ou polo menos non se recollen no expediente as actas das mesas de negociación, que son obligatorias para o procedimento de aprobación da RPT, onde non se recolle a postura dos sindicatos, dos representantes dos traballadores do Concello. Se confunden e duplican funcións nas distintas unidades administrativas, por exemplo, en recursos humanos e personal se atribúen as mesmas funcións a unidades diferentes. Se asignan a subescalas administrativas funcións propias da subescala técnica, o cal se atribúen funcións superiores a postos pertencentes a un grupo inferior e ao revés. Non se fai unha revisión total posto por posto, no que se sinalen as necesidades de cada departamento e de cada traballador. A práctica totalidade das funcións e tarefas que se describen nesta modificación son as mesmas que xa figuraban na anterior RPT do 2006, salvo os postos de novo creación que ahora se instauran. Non se teñen en conta as necesidades reais de cada departamento, algúns dos cales xa viron incrementado o seu volume de traballo, sin embargo se manteñe a mesma dotación de personal e a mesma distribución de funcións que a anterior RPT de 2006. Tamén se discrimina en función do sexo do traballador, é dicir, traballadores e traballadoras que pertencen ao mismo grupo e categoría profesional, e sen embargo, pois teñen unha retribución diferente cando as súas funcións e obrigas son as mesmas. Entendemos que esta RPT únicamente foi concebida para dous fins. En primeiro lugar, para crear postos totalmente innecesarios, que a intención de colocar a determinadas personas neses postos, concretamente auxiliar técnico responsable do mismo, o técnico medio de comunicación, e sobre todo para conseguir ou para xustificar e realizar eses incrementos salariales que se veñen facendo mes a mes e que son reparados polo señor interventor nos seus informes, e que eses incrementos salariales, pois, tal como se prevén na actual, bueno, na RPT que se pretende legalizar, suporía un incremento de gasto de personal en nada máis e nada menos que sobre 248.000 euros anuales. Por lo tanto, entendemos que esa retribución que se plantexa é arbitraria, é discriminatoria, en función de quen sea o traballador e da relación que mantén co grupo de goberno, o único que se pretende é legalizar, pois, correcer os reparos que se fan mes a mes polo señor interventor. Queremos destacar que hai salarios que verían incrementada a súa retribución en casi, ou máis ou menos, un 150%, concretamente o posto de técnico medio de comunicación, que é o de nova creación, suporía un gasto anual para o concello de nada máis e nada menos que 29.000 euros. Os complementos de destino e complementos específicos, pois se fai o que se quere, se duplican salarios, desde logo, este grupo municipal non vai a permitir que, primeiro, que se discriminen os traballadores dentro do concello en función de cal sea o seu nome ou da relación que manteña co grupo de goberno, e, pois, desde logo tampouco vamos a permitir que se leve o concello á ruína económica. Gracias. Partido Socialista. Bueno, despois do exposto por Gañamos, temos choca que 17 alegacións presentadas, que casi todas foran rexeitadas, menos dúas parcialmente. Esta revisión a nós demóstranos claramente o trato de favor hacia uns, ou iso que nos casi entendemos, discriminando ao resto de traballadores, que tendo a mesma categoría e realizando o mesmo traballo non se lles dá o mesmo recoñecemento. O Partido Socialista está a favor de que se faga unha revisión, pero que sea na súa totalidade, que traballadores que teñen a mesma categoría. Insistimos, si estamos a favor de que se faga unha revisión, pero creemos que debería ser para todos os traballadores e ter todos as mesmas condicións. Por eso vamos a votar en contra. Gracias. BNG. Nós imos manter o noso voto en contra da comisión. Simplemente esta RPT faise para legalizar, tal como decía o grupo Andamos, as gratificacións que mes a mes se está dando. Dixo o interventor, informe en contra. Créanse plazas prácticamente xa con nombre e apelido. Pa facer esta RPT realmente o que había que facer é esperar un pouco máis, ter máis diñeiro, facer unha moito máis profunda e non isto que al final é un lavado de cara e bueno, pois intentar buscar os sitios para que cando cambien as tornas ciertas personas xa teñan a súa plaza. Nada máis. Gracias. A conselleira responsable de personal. Bueno, pois eu dicirles que discrepo no que dicen de que todos os traballadores están en contra desta RPT, porque precisamente só hai 17 alegacións, algunhas son dos sindicatos e outras son dos seus partidos, polo tanto, o que fixemos foi corrixir os erros que había na RPT do 2006 e estimamos ou desestimamos basándonos sempre nos informes técnicos e xurídicos. Decirles tamén que recordo que é unha modificación da RPT, non é unha RPT nova. Iso sí que sería unha ruína económica, facer unha RPT nova. E, por suposto, Miguel, dicirlle que discriminar por razón de sexo, iso me parece que ten que retiralo, porque nos estamos respaldando en todo momento no plan do terceiro plan de igualdade que ten o Concello. Entón, iso me parece que está fora de lugar total. Repito, creo que nos basamos en todo momento nos informes técnicos e os informes xurídicos para estimar ou desestimar as alegacións. Nada máis. Sí, estaba revisando aquí a única alegación que habían presentado os grupos políticos para contar as dos traballadores, porque a concelleira acaba de abundar porque creo que é o máis habitual. En este concello hai 100 traballadores. E hai reclamacións presentadas directamente aos traballadores, pois hai 14. Descontentos están os traballadores. Entonces, como parece que o que repetimos no inicio desta aprobación non se entendeu ou non se quixo entender, vou a repetir. Vamos a votar porque aquí non se trata de botar máis tempo dando voltas a algo que a oposición por norma desde hai moitos anos nunca aproba dúas cousas nesta casa, por moi ben que veñan que o orzamento e as gratificacións dos traballadores. Xa estivemos os traballadores en contra, xa estivemos a favor, xa estivemos a favor outra vez, a oposición sempre vota en contra. Entonces creo que non lle interesa realmente saber o que pensan os traballadores. Volvo a repetir o que dixen hai uns meses, que además nos comprometemos a iniciar unha RPT nova. E claro que isto valía para unha serie de regularizacións que había que facer. Eu en ningún momento ocultei. Aquí hai unha serie de traballadores que teñen unha productividade que eu non creo que teñan. Eu creo que sea algo que está regulado pola RPT. Que cousa tan sencilla, non? O sea, o que normalmente se fai na administración local, porque creo que o 90% dos concellos teñen productividades a punta e pala, este concello debe ser un dos menos que ten productividades e aínda encima a alcaldesa quere eliminalas. E resulta que o que teño que escoitar é, pero este é o mundo do revés, sinceramente. O que se pretende precisamente é de que non haya fulano, mengano, ciclano, pois cobrando unha productividade, senón que sexa o posto de traballo. Precisamente, pois, Laura Méndez Senlle ten unha productividade porque é a secretaria da alcaldesa. De momento, hasta o día de hoxe a ten ela. Eu creo que deixe de tela ela, que a teña o posto, que mañán cando non sea alcaldesa e haya outra persona traballando, coa confianza do alcalde, a alcaldesa que estea, a cobre igual. O sea, que mellor que eso? O mesmo, pois, o xefe da policía local, ou o xefe de obras, ou o responsable de emerxencias. Eu creo que son postos, ademais, que de por sí falan solos, porque son personas que teñen que dedicar un número de horas extraordinarias porque non chega coa xornada de 8 a 2:30. E precisamente o que quere facer esta alcaldesa é non dar unha productividade a esa persona, senón o posto de traballo. Se eu podía continuar firmando decretos de productividades todos os meses, pero que non creo que sea a forma de traballar. Entón, o que creo é que hai que tratar de todas as productividades regularizadas na RPT. Entonces, aquí hai un problema que é o tema económico, vale? Entón, todos estes traballadores que están a reclamar, ao final o que están a reclamar son melloras salariales. Aí sí que entramos en un esquema que merece de ser revisado en profundidade. Porque estamos a falar de traballadores pois, que se queredes se poñen a revisar como está o complemento, bueno, pois un pouco a nómina que teñen, a antigüedade e demais. Entonces, esta cantidad de traballadores, que son 14, como decía, que non estamos a falar de traballadores que teñan unha subida de un aumento de traballo por razóns X, non, simplemente que non están de acordo, pois, debido a como se lle valorou no seu momento o posto de traballo, non están de acordo. Entón, esto sí que é motivo de RPT nova, de revisión en profundidade. Entón, no último pleno quedamos, no último pleno que falamos desto. Vamos a tratar de regularizar isto da mellor maneira, sempre co consenso dos sindicatos, co visto bo dos sindicatos, que ao final son os que representan os traballadores. A mí non se me ocurre nin facer unha RPT, nin modificar unha RPT, nin traer aquí nada que non pase pola mesa neste caso polo consenso da mesa de negociación cos traballadores. Esto foi o que se falou con eles, esto foi o que falamos aquí, que quedamos en que íbamos a aprobar esta modificación e que o Concello que empezaba unha RPT nova, eu creo que non recordo ben, non? Entonces, queredes repetir o que se dixo no mes de noviembre? Bueno, pues, me parece moi ben, pero xa quedamos en algo no mes de noviembre. Entonces quedamos en empezar unha RPT nova. Esa RPT nova vai a levar un complemento económico moi importante. Habrá que ver ben o que vamos a facer, porque aquí por pedir todo o mundo pide. Aquí hai 14 traballadores que queren que se lle suba o salario porque sí, porque consideran que hai que subir o salario. Bueno, pois habrá que ver, porque son 100 traballadores. Entón, facer unha RPT nova, pois ao mellor supón aumentar o gasto de personal en 50.000 euros. E habrá que ver, e aí está a parte nosa tamén, e habrá que ver hasta onde se pode chegar e en cantos anos se pode asumir ese compromiso. É moi fácil vir ao pleno e decir aquí que se defende os traballadores e que aquí todo o mundo ten que cobrar o que pide e demais. Hombre, eso é un papel facilísimo, pero que non se olvide nadie que isto sale do presuposto municipal. E creo que xa os traballadores do Concello pois teñen unha parte importante do orzamento, un porcentaxe importante do orzamento de todos e de todas, veciños e veciñas de Mos, como para que vexamos isto con calma e con detenimento. E estas 14 personas que pretenden unha revisión e unha subida salarial, pois non lle vai a corresponder ás 14, vai a corresponder ás 100 personas. Un por un. É o que me comprometín a facer con este pleno. Bueno, repetir outra vez. Entonces, bueno, pois isto é o que me comprometí e volvo a repetir que isto é unha regularización para que a alcaldesa non teña que firmar productividades a personas X, Y, Z, sino a postos de traballo, que son o xefe de obras, o cabo, a secretaria da alcaldesa, neste caso, o responsable de emerxencias, non sei se hai algunha máis. Pero bueno, todas as personas que traballan nas obras, responsable de multiusos, de notificacións, etcétera, etcétera. Así que, bueno, pois, eu o que sí lle digo a mi persoal que canto antes empecemos con este traballo, que é un traballo que vai a levar tempo, calculo que todo este ano, e ao mellor parte do que vén, que canto máis pronto podamos estar en disposición. Desde hai tempo, cando se adjudicou o punto limpio, propuñía de esperar e tratar de colocar este servicio máis o punto limpio, porque si así, sendo a mesma empresa, o normal é que isto abaratara algo de coste e o proceso fora totalmente diferente. Así o punto limpio, como o alcance total non superaba, pois foi outro tipo de proceso e punto. Bien, entonces, temos que absternos porque desde sempre defendemos o haber feito de outra maneira. O Grupo Popular considerou que o punto limpio levaba por separado, bien, vale, pero non. E aparte, en este contrato, todos os que recordamos un pouco, esta empresa de Urbaser foi nefasta no momento que estuvo no Concello de Mos. Todos recordaremos aquela cantidad de problemas gravísimos que hubo. Hoxe, bueno, trátanos, a comisión se comentou que esta empresa pois ten unha puntuación moi alta en outros concellos, non o vamos a dudar, pero aquí está clarísimo que non. Entonces, polo tanto, nin nos gusta a empresa e porque non se fixo desde aquel principio xa de xuntar os dous servicios, repercutirían no importe e, por supuesto, un abaratamiento para todos os vecinos. Gracias. BNG. Ben, eu creo que todo o mundo, todos estamos de acordo, xa vos he dito outro día, felicitaros polo traballo da Raquel, un traballo magnífico. Nós na primeira vez que se levou esto á comisión, nos pedimos que se fixera un estudio para poder, si podía remunicipalizar. Obviamente, o goberno do PP de Madrid, de Montoro, nos prohíbe xa directamente facer cualquier tipo de incremento de gasto en personal, por lo tanto xa non se nos dá a opción de ese estudio, simplemente por eso, ¿no? Entón, claro, nós imos a abster precisamente por eso, porque nós queremos ter por nos a opción de valorar a remunicipalización deste servicio ou seguir con este contrato. Simplemente por ese tema. Montoro non nos deixa facer ningún tipo de gasto, non podemos saber cual é mellor. Por tanto, a nosa abstención. Gracias. Bueno, evidentemente, eu como levo xa uns anos no Concello, non sei se volverei a ser alcaldesa, pero as veces que fose alcaldesa nunca municipalizaría este servicio. Aquí hubo gobernos xa do BNG, do Partido Socialista, que tampouco municipalizaron. Eso será por algo. Eso será por algo, porque eu sí que estou de acordo que mellor hai outros servicios que se podrían, pois, en algún momento ver a posibilidade de municipalizalos, pero se algún teño claro que non é este, e algo conozco de como funciona o que é a vida pública municipal. De feito, bueno, creo que non hai máis que ver que cada vez son menos os concellos que deixan de ter servicio municipal. O sea que creo que hoxe en día poucos quedan na provincia de Pontevedra. Os que poden, pois xa van pasando a contrato privado. Iso é por algo, obviamente, non? Creo que as arcas municipais deste concello, ademais, non están preparadas para unha cousa de tal envergadura, pero ademais, aínda que estuviéramos saneados, pois creo que un contrato municipal de recollida de lixo, un contrato non, un servicio municipal de recollida de lixo, nos podría levar de novo a empezar un tema de deuda interminable. O sea que creo que os que estamos ao frente dos concellos temos que velar por moitas cousas, pero entre elas pola saúde económica. E desde logo que si estamos tratando de que a deuda do concello cada vez sea inferior en no ano 2020, 22, pois sexa deuda cero, hombre, esto é impensable. Esto é impensable, pero Miguel, o digo ahora que teño nas mans un concello endeudado, pero se en algún momento tuvera un concello sin deuda, tampouco o faría, porque creo que sería ir en contra dos intereses desta casa. Así que, se algo temos claro é que isto o íbamos a facer así, e se o goberno do Partido Popular volve a estar cando isto termine o contrato, volveremos a facelo así, xa non vamos a engañar a ninguén, porque creemos que é necesario que sea así. Entre outras. Maquillarse, que ten que dicir os veciños o que pensa, se abstén, como tantas outras. Me parece unha postura, desde logo, moi pouco responsable. E quero decir aquí, porque como hai cámaras e hai veciños, pois teño que decir claramente que a oposición estuvo en todo momento en este proceso de contratación. En todo momento, nas mesas de contratación. Que este é un traballo donde a parte política está completamente ao marxe. Se abriu un concurso público donde se presentaron cantas empresas, secretaria? Non sei si oito empresas. Oito empresas donde tanto a concelleira como a alcaldesa como a oposición estuvimos ao margen de todo, excepto no momento de enseñarnos o que foi pois as ofertas, a documentación, donde é a parte que interveñe. Entonces, bueno, pois ao final de oito empresas que se presentaron, creo que todas as de servicios que se podían presentar da comunidade e arredores, pois a enxeñeira, igual que lle din as gracias na mesa de contratación de aquí ou de aquí, para que quede en acta, fixo un traballo, pois a verdad que de hoxe darlle a noraboa e darlle as gracias. Se entregou primeiro o que foi a elaboración dos pregos, despois con todo o que foi a elaboración de informe, de toda a documentación técnica, económica. A ver, estamos falando de dosieres de centos e miles de folios de documentación pois moi densa, moi complicada, e que nos gustaría que estivera antes. Ela decía que se ponía como objetivo o mes de marzo, estamos en abril, así que creo que hai que felicitar a Raquel por todo o traballo que fixo. Por eso quero dicilo aquí, porque foi un traballo que estivo sempre da man da técnica, da enxeñeira, despois coa colaboración da secretaria e tamén do interventor, que por suposto algo teñen que decir en un contrato deste tipo. Un contrato que o Partido Socialista que diga nos vamos a absternos porque non nos gusta a empresa. A ver, hai que ser responsables. Hai que ser responsables porque ao mellor a mí tampouco me gusta, pero que a empresa ganou un concurso. Oigan, que isto non é unha broma. Isto non é decir, a mí esta empresa me parece que aquí cando estuvo en Mos hai anos non funciona. Ustedes creen que iso é motivo para que quede fora? Ustedes que queren que vaya ao xuzgado? Eu supoño que sí, pero tan tonta non son. O sea, ao mellor algún día teño que ir, espero que non, pero así de entrar directamente pola porta do xuzgado voluntariamente non me gustaría, eh? Entonces, cando se fai un plego de condicións é para cumplilo. E cando ese plego dice que ás empresas se lle puntúa tanto por cada cláusula, a empresa que ten a máxima puntuación hai que darlle o contrato. Eso foi o que ocurriu, que a empresa que ten a máxima puntuación é Urbaser. E habrá que nos guste máis, a que nos guste menos, pero de entrada hai un contrato que é sagrado, hai uns pregos que hai que cumplir, e hai unha documentación que cumple coa máxima puntuación con esos pregos. E, polo tanto, a enxeñeira dice Urbaser, máxima puntuación, contrátese. E a secretaria corrobora, e o interventor corrobora, e todos os que estamos na mesa de contratación así o asumimos. Evidentemente, eso teño que aclaralo porque coas intervencións algunhas que hubo, pois claro, parece que aquí se contrata a quen lle gusta, isto é moito máis serio, eh? Isto é moito máis serio. E despois, a mí me parece pois moi cómodo decir, nos abstemos porque o punto limpio tiña que ir no... Unha cousa é no momento que se decidiu, que o goberno decidiu por un lado o punto limpio e por outro lado o contrato de recollida de lixo. Bueno, pero eso xa pasou, ahora estamos adjudicando a empresa de contrato de recollida de lixo, donde o Partido Socialista, o BNG e Gañamos estuvo co Partido Popular na mesa de contratación. E aí todos asumimos un informe técnico, porque aquí se contrata en base a un informe técnico. Entonces, bueno, pues, lles dou as gracias polo compromiso con este concello unha vez máis. Algunha intervención? Vamos a ver, en ningún momento, non sei se non se me quiso entender, porque era ben fácil entendelo, dixemos que nos abstemos por culpa da empresa. No. Nós dixemos que nos íbamos a abster, entre eles tamén falamos da empresa, pero non é porque non queremos esa empresa. O sea que me parece que se quiso entender un pouco ao revés. Igual que en ese momento, de acuerdo, decidiron separalo, ustedes teñen maioría absoluta, decidimos separalo. Non temos por que estar de acuerdo nin olvidar. Si en ese momento ustedes o decidiron o que nos queríamos. era así, agora estamos perfectamente para situarnos donde queiramos. E agora decidimos absternos, non puxemos en duda o traballo da técnica en ningún momento, o sea, non sei por qué, parece que quere que quede que o traballo da técnica nós non lo valoramos. Claro que sí, para nós non estuvo correcto, pero por unha serie de temas que acompañan esto, decidimos absternos. Non é nin que queiramos estar na posición cómoda, nin na incómoda, nin é polo nombre da empresa, ou da empresa pasou o que pasou, de acuerdo. Vostedes con a súa maioría decidiron separalo e nós temos que admitilo, pero iso non quere dicir que ahora esteamos contentos porque se haya separado. Entón non entendo por qué esa pequena bronca. Nós fixemos o noso, e punto. E ustedes, como equipo de gobierno con maioría, van a decidir o que queiran. E pois está. Eu creo que non lle fixen ningunha bronca. Polo que entendí, se pode gustar máis ou menos, é obriga. Eu lle falei con total tranquilidade e lle falei moi clariño, sin ningunha bronca. E teño aquí escrito: non nos gusta a empresa, e vamos a absternos por dúas cousas, porque non nos gusta a empresa e porque queríamos o punto limpio no paquete. Eso dixo vostede, que non o dixen eu. Entonces, da segunda parte, creo que quedou moi claro. E se tanto valoran o traballo da técnica, digan aquí a quen propuso a técnica, porque parece que a empresa propón a alcaldesa. A empresa que se adjudica o contrato o propón a técnica, que é a señora Raquel, a enxeñeira industrial, que fai unha proposta en base a toda a documentación á mesa de contratación. E a mesa da contratación somos todos, que non é a alcaldesa. E a mesa de contratación é a que fai esta proposta. Entón, participan na mesa de contratación e ahora se absteñen, porque eu non sei se o explicou alguén, pero eu vou explicar eu. Estar na mesa de contratación significa estar de acordo, se vostede non dixo nada. É dicir, que a proposta que se trae aquí a pleno non é miña, é de todos. Mais a mesa de secretaria, o interventor e a enxeñeira. É a nosa proposta que traemos aquí. E resulta que a mitad se desmarcan. Hombre, pois non hubiera participado en nada, por iso me sorprende. É o último que me imaginaba, vamos. Que participen con nós en todo o traballo e ahora que digan que non votan a favor. Bueno, pois que quede claro para quen escoite de que a mesa de contratación que facemos todos os partidos políticos fai unha proposta a este pleno, e o pleno solamente ao final vota o goberno. Eso é como están as cousas. Por eso non é unha bronca, é explicarlle as cousas como son. E de verdad que estou sorprendidísima, pero bueno, sempre me vou con algo logo destes plenos, a verdad que non me alegro. Vamos a votar. Votos en contra. Abstencións. Partido Socialista, BNG, gañamos. Votos a favor. Partido Popular queda aprobado por maioría. Cuarto punto da orde do día, convenio marco de colaboración entre a Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia a través da Consellería de Medio Ambiente, Ordenación do Territorio e a Federación Galega de Municipios e Provincias en materia de xestión de residuos de aparellos eléctricos e electrónicos. Vamos a aprobar a parte técnica, digamos, a parte técnica diferenciada. Intervencións. Parte simplemente vamos a votar a favor, toda vez que para o Concello de Mos non supone ningún coste, o coste é asumible plenamente no 80% a través dos fondos FEDER, no 20% restante a través da Xunta de Galicia. Entendemos que este convenio é beneficioso para o Concello de Mos adherirse a este convenio, por nosa parte únicamente pois vamos a votar a favor. Gracias. Partido Socialista. O Partido Socialista tamén vai a votar a favor en este punto. O que pasa é que vamos a mirar a ver si iso mellora unha pequena rebaixa no servicio que se estea atendendo, así se pode aplicar unha pequena rebaixa que se aplique. Gracias, BNG. Ben, procedemos á votación. Votos en contra, abstencións, votos a favor, aprobámoslo por unanimidade. E pasamos xa ao quinto punto, que é a declaración de interés social á construcción do campo de fútbol artificial solicitado pola Comunidade de Montes de Santa María de Guizán a bonificación do 25% do ICIO. Sí. Ah, na obra. Si, cando esta proposta igualmente por favorablemente por unanimidade. Intervencións non hai. Procedemos á votación. Votos en contra, abstencións, votos a favor, aprobámoslo por unanimidade. Sexto punto da orde do día, consideración ás modificacións da Lei 4/2012 do. é o motivo que vamos a votar en contra. Nada, outro día estuve en Busto, pois, tuve un problema sintomático, non digamos nosa experiencia, pois nos curarnos, pero bueno, por suposto que estamos de acordo, que estamos a favor, esperamos que arranque dunha vez e que en pouco tempo pois, se empece a facer. Ben, nós vamos votar a favor. Tamén, tal como dixen na comisión, no trámite parlamentario imos presentar alegacións, unhas emendas, unhas emendas, concretamente para que haxa unha financiación directa da Xunta de Galicia, non finalista, sino directamente á área metropolitana, que haxa unha calendarización do transporte de competencias e sobre todo que, o que falamos outro día, consideramos inoperativo un área de nivel 1. Porque realmente a xente, os concellos de fora, máis lonxanos, o que queren é o transporte directamente. Entón, vamos a facer, ou habría que facer, e por eso se vai presentar as emendas, creo que están en outros lugares, Barcelona se fai, que os concellos se podan adherir concretamente a un servicio. Cual é ese servicio? Pois en Vacañiza se poderá adherir ao servicio de transporte da área metropolitana. Un convenio entre ambos, entre o Concello de Vacañiza e a área metropolitana de Vigo. Eso implica, pois, que fagan uso de eso, pagan por él e punto. Pero o que non facemos é ampliar unha área metropolitana que ao final vai ser ingobernable e vai ser un desastre de todo. Administrativamente, como podemos comprender, que faríamos? Unha quinta provincia al final. Non é operativo, consideramos que non é operativo. Hai alguén que lle interesa na provincia, a ver, Caballero lle interesa, non, para poder gobernar sobre ela, pero eu creo que eso non se pode dar. Nós son esas mocións, vamos votar a favor porque consideramos que a área metropolitana, o BNG, xa Pepe López de Castrillo hai muitísimos anos neste tema, estamos totalmente a favor de un ente como este, simplemente, pues, comunicar eso, que daremos unas enmiendas no Gracias. Bueno, vamos a votar entón. Votos en contra, abstención, votos a favor, aprobámoslo por unanimidade. Sétimo punto da orde do día, designación dos membros da Comisión de Estudio para o establecemento do servicio de transporte urbano de viaxeiros e inicio do expediente de municipalización, así como a aprobación inicial do proxecto de transporte urbano de viaxeiros. Pois tamén unha pregunta facultade por tramitar a petición pola abstención. Intervencións? Están todos moi concentrados xa. Sí. Xa cada grupo, desde logo. Sí. Ah, vale. Vale. Perfecto. Vale. Me parece ben. Pois votámoslo entonces. Votos en contra, abstencións, votos a favor, aprobámoslo por unanimidade. Despois temos a dación de conta dos membros do Partido Socialista coa pois casi plena corporación, a nova composición das comisións, xestión da alcaldía damos conta en rogos e preguntas, comunicacións, algunha comunicación? Sí, a programación da celebración do Día das Letras Galegas, que vai a ser 14, 15, 16 e 17 de maio, con diferentes actividades de teatro, homenaxe a Manuel María, que haberá xa este ano, e o 17 pola tarde un acto de homenaxe pola mañá en Porroso, pola tarde unha actividade no multiuso para os nenos, e logo vos deixarei toda a programación nos vosos casilleros. Nada máis. Vale, gracias, Sara. Sí. Aproveito para dicir tamén que o 7 de maio temos o campeonato escolar de natación, organiza o Club de Natación de Mos, que colabora co Club de Mos. É a de Lizán, a que se desplomou aquel muro. A ver, eu creo que o que podíamos chegar a un acordo era de que, a ver, cando hai un informe técnico de que unha obra, un informe municipal, de que unha obra costosísima, para, neste caso para a familia, que tratásemos de facer esa exención, pero temos que estar todos de acordo. Se estamos todos de acordo, podemos tomar ese acordo, digo, que sean obras de un coste importante. A ver, non é cuestión de poñer a cantidad, porque eu creo que a cantidad, en este caso, podendo ser un exemplo, unha pode costar 100.000 euros, a do muro sí que costará ese barberizar o muro, Pero e a de Lizán non sei canto, pero a ver, temos que falar de non poñer cantidad, eu diría, pois cando sea unha obra que a corporación considere que é unha catástrofe, non, para esa familia. Claro, estou de acordo, pero eso había que implementar algún xeito, claro, pero non podemos que xa ter le unha demos cosa. voltas, porque a mí, vamos, tampouco me apetecía outra vez contra a moción, pero entonces que quedo máis Madrid. Claro, que mantela sería moi bonito, pero que, no, claro, si legalmente non se pode implementar, tenemos que falar en outro momento de mirar como se pode facer. Sobre todo, o que sí, primeiro, serían circunstancias de temporais, etcétera, e unha condicionante que teña, que sexa, que teña licencia, vale? Eu por lo menos os pondría, porque si no, encima, si no ten licencia, vamos a darlle unos... Me parece ben, porque a veces o non ter licencia pode ser motivo de que non estuvo construído como se debera, e por eso... Claro, pero bueno, creo que se pode falar, pois, en outro momento se falan os portavoces, si queredes, Pois e vemos a ver como se pode facer. Me parece ben, pois quedamos entón. Pasamos entonces á En primeiro lugar, que conste en acta que non temos as respostas ás preguntas formuladas na sesión anterior. Non as temos, non nos as pasastes, o outro día sí que nos pasaste esas. Non son exactamente as mismas. Para nós son as mismas. Entonces, que conste en acta que me remito ás contestacións do mes pasado, porque non están contestadas. Póstelo así, para que nós non son igual. Bueno, a pregunta esta é para a señora alcaldesa. É unha pregunta que vai en relación con un rogo feito ao pleno anterior. Bueno, dado que a señora alcaldesa agora do Concello de Mos non he levado traballo de conocimiento de 666 euros. Resulta que va ser diputada provincial e ter as oito comisións informativas, 206 por comisión, 475 por pleno, partido de 1,5 mensuais habitualmente. Ademais de comisións das institucións por comisións extraordinarias. O que supón uns ingresos estimados mínimos de 34.800 euros anuais procedentes da Diputación, que sumados ao salario do Concello de Mos, resultan uns ingresos anuais brutos de 73.476. As ocupacións da alcaldesa de Mos na Diputación asociadas ao seu cargo neste organismo, ejercicio do seu traballo no Concello. Pois xa non realiza unha labor exclusiva no Concello de Mos, o Partido Popular. E a nós parécenos inmoral que cobren exclusiva deste Concello que xa non é real nin propio. E a pregunta é se vai renunciar a señora alcaldesa a percibir do Concello de Mos a cantidade económica equivalente ao que percibe a Diputación e conformarse así co salario total de 48.676. Esa pregunta ou ese rogo está contestado. É unha pregunta. Mire, xa lle anuncio, xa lle contestei, e xa lle anuncio que a última vez que o puxen era porque o que non vai a repetir todos os meses o mismo. Entonces, si pensa que ten dereito vostede a facer o que queira, non é así. Xa lle contestei, a volve a formular, e lle digo que xa lle contestei. Entonces, mire, váyase vostede, mire, escóiteme, váyase vostede á prensa, váyase ao xulgado, váyase a donde queira, pero está contestado e non lle contesto máis. Vale, máis preguntas. Digo, porque está contestada en aquel momento, e outra vez foi un prego, pero isto é unha pregunta. A verdad que, mire, estou tan contenta do ben que estamos facendo as cousas, porque con tantos problemas que hai en Mos, que di o señor Troitiño,. importa é o que cobra a alcaldesa, por favor. Que está contestada, pero, mire, si esa é a súa forma, eu digo que continúe, porque me parece fenomenal que ese sea o seu problema, que sea eu o seu problema, me parece fenomenal. O meu problema non é vostede, por lo tanto, continúe. Non, se está contestada, dígame cal é a resposta. Xa lle estou contestando ahora, xa lle estou contestando ahora. Que vai denunciar ou non? Xa lle estou contestando ahora, eu xa lle contestei. Non Creo que contestou, non levo un rato contestando, contesto o que a min me parece. Eu contesto o que a mí me parece, non o que vostede quere oír. Contesto o que a mí me parece. Está contestada. Non se faga aburrido con Pode isto. estar contestada. Quere formular máis preguntas ou lle paso a palabra ao seu compañeiro? Pois continúe. Es que as preguntas son para a concelleira delegada de Urbanismo. En relación á incidencia no terreno de irregularidades que presenta a construcción da nave Albertón, coa licencia OR 210 09 79, dado que existe unha presunción de que esta obra non respecta a distancia da vía pública, que sobrepasa a altura permitida de ocupación da construcción é maior do 50%, e que está aberto un expediente de caducidade da licencia pré-paralizada según información técnica, e dado que no pleno anterior nos contestou a unha pregunta feita en febreiro de que se iban facer as medicións, porque non se realizan estas medicións, habendo empresas competentes, porque non se realizan supervisadas polo técnico municipal e cando ademais existen os presupostos. E porque se demora o trámite de resolución deste expediente de caducidade nesta licencia. E dado que a realización da obra avanza a pasos acelerados e está xa a punto de rematar, por que demora a comprobación desta presunta ilegalidade? Onde está esa medición que dixo en febreiro que iban facer? Onde está? En ningún lado. Esta pregunta é tamén para a concelleira delegada de Urbanismo. No mes de outubro de 2015, o Grupo de Galegos, a través do concelleiro diversos concelleiros ten solicitado a apertura de expediente relativo ao estudio de presunta irregularidade urbanística en relación á obra que está a realizarse no camiño de Bolsende, V 519 8. Como queira que se non realizou o estudio nin o trámite realizado no departamento ao que vostede é responsable, por que non se realiza o informe técnico que comproba a legalidade? Por que non se realiza o trámite de caducidade da licencia urbanística e cando planifica resolver esta anomalía? Por que se nega vostede no departamento a proporcionar ao grupo de galegos, a pesar de haber solicitado formalmente en dicho departamento a relación registrada das denuncias de infracción urbanística presentadas nese departamento, e cando pensa dar dita información aos concelleiros de Galegos? Está contestada por escrito polo vicepresidente Alfaro outro día. Non, claro. Lle entreguei un escrito fai 4 días. Está contestada esa pregunta, concretamente esa última, que a fixo antes do pleno, xa lla contestei eu. A teño casi de dita secretaria. O resto das preguntas, pois as que non están repetidas, as contestarei. As que están repetidas non as contestamos. Bon día. Eu a Luis preguntarlle como está o expediente da reparación dos daños producidos por temporal, como era na da vía ou no tempo. E outro día un rogo que facer tanto ao responsable de Equidade e ao concelleiro de Urbanismo é que dame a min que neste concello están facendo dando licencias con de obras maiores, por normativa é obligatorio que lleve o panel para identificar que se está. Eu pensaba que iba a ser reclamar de empresa, que estaba a obra mal feita, pero que va. Aquí hai un problema do subsuelo, pero de moita profundidade. Sí, que non ten nada que ver coa construcción, a obra está ben certificada, ben feita, é un problema que bueno, pues, tiña que pasar. Entonces vai a ser unha obra costosísima, onde repoñer, a ver, tendrán que meter pedra na parte inferior da carretera, non? O estudio xa estaba planificado, estaba a 6 metros. Sí, pero é moi barroso e eso é o que está baixando na carretera. Pero bueno, sacarían o expedientes e mandarían os técnicos para que non o fixeran. Pero en principio que retiraban era eso, e marcaba a 6 metros de barro, o sea que non había firme. O pintado de escul. O pintado do escul do colexio. Bueno, aí despois do que home será que por igual que outros. Eu estuve en daquelas que fixeron, dices que iban pintando mañana e despois chegaron entre a asociación de vecinos e o colegio parece ser que chegaron a un acuerdo, van a chegar, e dixeron que de momento non pintara nada. Entonces dixo, Ah, porque como se mira marcado, dixo... Claro, eso era para pintar, eso era para pintar. Pero despois tuvo a asociación do e o colegio, máis dixeron que en principio que non, porque que igual creábamos máis problema do que había. Entonces quedaron de De non deron ningunha solución. De momento a mí non me deron nada. Eu dixen, eu estou esperando. Fijádelo vos, falaba, pero de momento non me deron nada. Vale. Despois, donde está a panadería da Florida, onde se sale de San Rafael, pois, ao parecer, claro, os coches algúns paran subido de Porriño antes de entrar hacia San Rafael, poñen alí o coche encima da acera ou alí para ir a buscar a barra de pan ou que sexa. Entón, a xente de San Rafael vai a salir e non ten opción de mirar, claro, non mira se ven algún coche de abaixo, que é peligroso. Entonces, piden, se algún veciño pide se se pode pintar aquilo de amarillo ou se pode dar distancia ou algo, porque claro, que pa eles que supón que teñen que meter o coche, meterlo de Porriño, que calquera día se os vai a comer. Entonces buscar unha solución para eso. Non é onde están os piensos, é para abaixo, porque para arriba non lle afecta. Sí, e mismo é, non está onde está o coche dos piensos e a cafetería, no, na outra, na parte de abaixo, porque claro, é onde van abaixo e os coches non os miran entonces que supón peligro. Esto é unha pregunta que xa se leva tempo sin preguntar aquí, plana do Bramo. Como está eso? Pois, a ver me colles tamén pola neve Fajos. Presentaron un proxecto para presentaron, non, encargamos nós un proxecto para depurada, que acaba de ser recolección subsidiaria, está para informar polos nosos técnicos, se está correcto. O sea, se fixo un proxecto por parte nosa, se encargou unha empresa de derribo porque hai que facer recolección subsidiaria. Despois nada, solo facer mención de que hoxe conmemoramos o 30 aniversario da Lei Xeral da Sanidade, sendo un dos logros máis importantes da democracia, foi posto por un goberno socialista, sendo de Sanidade Ernest Luz, e o obxecto desta lei foi iniciar e poñer as bases políticas e legais para construír un sistema de cobertura universal, pública e universal. Esperamos que o día 12 estemos todos na manifestación convocada en Vigo, que entre todos fagamos a forza necesaria pa volver a ter a sanidade pública que nestes anos pois, se perdeu, se foi perdendo. Entre todos, pois, volver a ter a sanidade que temos. Moi ben, gracias. Emilio. Bueno, pois, moi cortiña o tema, non perder de vista as obras que se iniciaron desde o temporal, porque hai algunhas que están en zonas moi complicadas, hasta incluso habría que protegelas un pouco máis, unha concretamente aquí cerca no Camiño da Gándara, aquilo está moi estreito, está encima o puente, que aquilo está complicado. Os que viñan por aí poder parar e tranquilizar un pouco o bosque. Independiente de, porque xa sabemos que estamos podados, e que hai que podar, pero bueno, o resto de tamén feita na corta, evidentemente. A ver, iso é o paso do tempo non axudou a facelo porque a situación hasta ahora era bastante antes, a corta fíxose como se tiña que haber feito, eu non son quen para valorar se fixo ben ou se fixo mal. Ahora ten que ir unha excavadora, sacar aqueles cañotos e cortar aquilo, e aínda hai que cortar algún máis, non? Iso témolo falado Cándido máis eu, ahora que ven a primavera, que o tempo axuda, pois preparar, senón aquí non van quitalo tampouco para meterse alí, pero se preparará, eh. É que eu tampouco quero dicir que estuveran mal cortados, pero sí aquelas mesas que quedaron hasta incluso, porque as que caíron xa caíron, e as que non caíron, que están casi a cair, pois si paran alí, que ahora non apetece mucho parar alí, pero bueno, unha mesa daquelas, pois sabemos que somos críos, que vai unha día só que queda alí un pé debaixo dunha mesa, ou que sea, porque aí non está caíndo todo. Bueno, axudará. E outra cosa, xa que vou falar un pouco da, seguimos falando un pouco da moción que había presentado o bloque, que desgraciadamente non se pudo dar adiante, digo eu si ao mellor non habrá algunha maneira de, aínda que non se poida declarar zona catastrófica total, ao mellor hai algo dentro da lei que si se pode enganchar algo aí, porque efectivamente que hai obras de moita envergadura, por suposto que cumplan os requisitos de inicio que teñen que cumplir, puntos, ao mellor hai alguna maneira que son por intentar algo máis, porque claro, é unha pena que eso non... Eu, nisto estou, vamos, o que se poida, porque de verdad que eu desconozo destes dois casos, non sei se conocedes máis, pois estou sorprendida. Pero intentaremos. Nada máis. Gracias, Silvia. Miguel. Ben, outro día na comisión do tema dos camiños, mirando as fichas, eu na comisión non me dei conta, están en castelano. Non, a ver se a empresa pode en galego, porque ao final eso vai ser un documento do Concello e para poder consultala despois na página web ou que sexa, pois que sean en galego. A él non lle custa nada. Lingua oficial, castelano. Eu creo que co galego neste concello temos un bo trato, sigamos con ese trato. Bueno, pois eu como hai de reivindicacións, tamén vou facer unha reivindicación ao Partido Socialista, que a verdad que outro día estiveron presentes xente do goberno no concerto 25 aniversario de Ledicia. Creo que para estar orgullosos de ter unha anda así neste concello, que me parece tristísimo que desde o mes de agosto que entrou en funcionamento a nova deputación, nunca mellor dito, pois esta xente está completamente tirada, por así dicirlo. Desapareceu as escolas de gaitas que poñía en marcha Hipólito Cabezas e co que eso todo arrastra. Por eso o 25 aniversario non se pudo facer en Oviedo e tuveron que pasalo ahora este mes de abril. Eu como alcaldesa estou pois chamando a todas as portas para tratar de poder, polo menos, se as escolas non se poden poñer en marcha, polo menos que a banda de gaitas, pois a banda de gaitas Ledicia e a banda de gaitas provincial, pois poida seguir viva. Para poder esa cantidad que recibe da Diputación recibila de outras administracións. Me parece inxustísimo que se trate desta forma a esta banda de gaitas, e como aquí hai personas que teñen chegada ou deberían de tela a quen goberna na Diputación, eu non a teño, e desde logo fago ese chamamento a que, por favor, se vele polos intereses desa banda de gaitas que se tratou moi mal. E ao fío desto, pois sigo dicindo, me alegro moito de que outro día hubo un acto do Partido Socialista, de Xuventudes Socialistas, que estuvo a presidenta da Diputación presente, me alegro moito de que viñera. Eu tamén quero dicir que ela foi como presidenta da Diputación e que teña claro o Partido Socialista que se me invita como alcaldesa vou tamén, porque cando unha causa así o merece. Pero espero que reflexione sobre o que alí mirou, que foi a cultura de Mos. Pois a Diputación podía facer cousas mellor ou peor dependendo de cada un como pense, pero se hai algo que facía claramente ben era o apoio ás asociacións culturais, ás asociacións. Todos esos grupos de gaitas, de panderetas, de teatro, etcétera, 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 pois viven gracias ás axudas da Deputación, as que tiñan que xa non teñen, que se as cargaron dun plumazo. Entón, creo que hai que recapacitar sobre esto. Eu sei que as asociacións están presentando escritos na Deputación, e espero que, igual que se fixo anteriormente con deportes, que se retomou, que se retome isto. Porque aquí que este debe ser un dos concellos máis afectados polo número de asociacións que teñen. En todas as parroquias hai unha asociación como mínimo, cando menos en algúns hai dúas. E por eso que está moi ben vir aquí a ver o folclore de Mos, pero hai que apoiarlo. E desde aquí como alcaldesa fago un chamamento a que se apoie. E que o Partido Socialista lle pido, por favor, implicación. Porque estamos a falar de moitas personas que están detrás. Erville, Cela, nosa terra de Pedreiras, Tangaraño, Ledicia, Chan do Bosque, Santa Eulalia, Pollas Novas, Arume, San Salvador, de Louredo, como se chama o grupo? Actividade.